principio, vamos ver as noticias que temos. Dos positivos temos 6 personas novas que se deron de alta, como xa se coñece a través dos medios onte, o cual nos comunicou a Dirección Provincial do Sergas. Estuvemos en contacto co xerente provincial para tratar de tomar todas as medidas necesarias. Neste momento non hai ningún positivo máis. Deronse de alta e pararon a cuarentena os 2 positivos que tiñamos en Toro do anterior brote de Vilar de Barrio, e estes evolucionan en principio de forma favorable porque non teñen, digamos, ninguna gravedad que merezca a pena que sea hospitalizado nin nada. E do resto, vamos, están facendo confinamiento estricto. Desde o Concello préstase o servicio de para facer a compra, retirada de lixo e as situacións normales, ordinarias que necesiten eles para que non teñan que salir. Hoxe levouselle medicación e atención para facer curas e demais necesidades que teñen, e xente super responsable, sobre todo as persoas que viñeron de fora. Teñen un concepto de disciplina do confinamento amplio e serio. Vaise facer probas PCR as persoas que estuveron en contactos con elas. Esta mañá falaba co Sergas directamente e os rastrexadores indicaron 3 ou 4 personas as que iban a facer as probas. Non tiñen un contacto tampouco os que viñeron de fora, estaban eles semi-confinados. A señora e o señor que estaban aquí en Soutelo, eles fan unha vida social propia de aldea, do que os contactos tal. Tiña unha persona que lle traballaba na casa facendo labores e tal, que é unha das que se lle vai facer, e a outras 2 ou 3 que estaban, poderon ter unha relación máis estreita, pero en principio non se aconsella. Según como evolucionen estes PCRs, que tampouco se aconsella facelos inmediatamente, porque posiblemente nos deran negativos, porque tardase, desde que se inocula, tarda un tempo, según nos dicen, en incubarse o virus. Si estes deran todos negativo, non estendemos máis o radio, para que? E si deran positivo, pois empezaremos a ver que xa hai un rastrexo feito e un mostreo das persoas que estuveron ao mesmo tempo en contacto con eles. Iríamos crecendo en círculos concéntricos hasta ver onde podemos chegar, pero eu teño esperanza e a convicción por a forma en que traballaban as persoas con eles e como fixeron os actos de traballo, de irlle facer a limpieza e demais, tiñalo bastante protocolizado, non tiñan contacto, entón teño esperanza de que non haxa ningún problema. Non suspendemos todo tipo de actividade en espacios públicos ou aire libre que representen aglomeración de xente. Estábamos tendo un problema serio e certo nas zonas de baño, co cual hoxe suspendemos as actividades nas zonas de baño. Como son zonas de baño de uso tradicional nos ríos, o que se vai a ver é que a xente que irá estar ou poida estar vais exigir que cumpla normas de medidas de seguridade, distanciamento social, mascarilla, que procuren, por a conta que lle ten, lavar máos, sobre todo, que é no que máis insiste. A partir de aí había programada a presentación do documental sobre o Entroido para finales de agosto e unha película sobre un tema de igualdade tamén no 27. Vanse suspender as 2 actividades por prudencia, estadísticamente, en principio, digamos, co risco é asumible, pero eu creo que a evolución estamos vendo negativa en todo Galicia, en toda España. Entón vamos a suspender todas as actividades. Había uns exercicios de zumba que facían aquí un grupo de persoas de Laza, e vamos a suspender todo tipo de actividade e ter o control, os tareas de desinfección, se son en sitios concretos, centro de saúde, concello, sí, o demais, en principio non se aconsella tampouco desinfeccións preventivas masivas, porque demostrouse a súa ineficacia en algúns casos.